Compostos metal non metal estarán formados por un metal e un non metal. Empregaremos, por tanto, a nomenclatura de composición usando números de oxidación. Recorda que esta nomenclatura sempre a usábamos cando había átomos metálicos. Como se construye o nome? Pois será o non metal acabado en uro de o nome do metal. Entre paréntesis, o número de oxidación se non é fixo. Esta terminación uro sempre nos vai indicar que no metal ten número de oxidación negativo. Vexamos algúns exemplos. CaF2. O non metal acabado en uro será de flúor, fluoruro. De calcio. Como o calcio é un alcalino térreo, ten número de oxidación fixo, máis 2. Xa non fai falta que o escribamos. Outro exemplo. FeCl3. De cloro, cloruro, de ferro. Pero ferro non ten número de oxidación fixo. Temos que deducir o número de oxidación do ferro. O cloro pertenece aos halóxenos. Cos metais e co hidróxeno tenía número de oxidación menos 1. 3 por menos 1, menos 3. O ferro, para compensar, debe de ser máis 3. Por tanto, se é ferro 3, o indicamos en números romanos no nome do composto. Cloruro de ferro 3. Outro exemplo. MnS2. Do xofre acabado en uro será, os derivados son sulfuros de manganeso, e o manganeso tampouco ten número de oxidación fixo, é un metal de transición e temos que deducilo. O xofre pertenece ao grupo dos calcóxenos, do oxíxeno, ten número de oxidación menos 2, 2 por menos 2, menos 4, entón deducimos que, para compensar, o manganeso é máis 4. Por tanto, escribimos 4 en números romanos. Se agora nos dan o nome, é máis fácil porque, se o número de oxidación non é fixo, xa non lo van a indicar. Vexamos. Cloruro de prata. Temos en este caso cloro e prata. O cloruro ten número de oxidación negativo, esta terminación uro, acordaros que ya nos indica número de oxidación negativo, e a prata tamén tiña número de oxidación fixo, que o debemos de coñecer, que era máis 1. Por tanto, cun átomo de cada nos chegará máis 1 e menos 1. Selenuro de potasio. O selenio é Se e o potasio K. Selenuro nos indica que o número de oxidación é negativo, pertenece tamén ao grupo do oxíxeno, menos 2, e o potasio é alcalino térreo, máis 1. Menos 2 se compensará con máis 2, por tanto necesitaré 2 potasios para que me dé máis 2. K2 e Se. E por último, sulfuro de ferro 3. Vemos que cando un metal non teña número de oxidación fixo, nos lo van a ter que indicar. Por tanto, o sulfuro de ferro 3, ya sabemos que o ferro é máis 3, o sulfuro é menos 2,
cando eran 3 por 2, 2 do que ten carga 3, 3 do que ten carga 2. 2 por 3, 3 por 2.